Que tal, como están? Benvidos. Hai dous temas dos que non se deixa de falar nos últimos días entre os grupos políticos municipais en Santiago e que PSOE e BNG volveron ser moi críticos hoxe coa actitude do alcalde ante a manifestación convocada polo BNG o pasado luns, día no que estaban en Santiago Angela Merkel e Mariano Rajoy. Outro tema de debate é a intención do PP de reformar a lei electoral. Tanto socialistas como nacionalistas levan dando mostras nos últimos días do seu completo rexeitamento á intención do PP de reformar a lei electoral pola que se elixiría os alcaldes de maneira directa e dicir que gañaría o máis votado. O rexedor compostelán xa mostrou o seu total apoio á proposta, mentres que o PSOE vai presentar unha moción en contra desta reforma, tal como anunciou o voceiro municipal Paco Reyes. Pola súa parte, hoxe o voceiro do BNG en Santiago tamén se mostraba moi crítico. É evidente, é clarísimo por que o señor Hernández foi o primeiro alcalde en sair a aplaudir esa reforma. Básicamente por dúas razóns. A primeira delas, porque Agustín Hernández é plenamente consciente de que sin esa trampa, sin ese pucheirazo electoral que vai a convertir por arte de magia un 40% en 50%, difícilmente volverá a ser alcalde de Santiago de Compostela. Pero se con algo foron críticos os líderes dos dous partidos da oposición en Santiago, foi coa reacción do alcalde despois da protesta convocada polo BNG o pasado luns, coincidindo coa presenza da chancelera alemá Angela Merkel e o presidente do goberno español Mariano Rajoy na cidade. Agustín Hernández considera que a manifestación foi unha irresponsabilidade e que non era o momento oportuno para facela. Unha afirmación que molesta especialmente o voceiro municipal do Bloque, Rubén Cela, que saiu cun golpe desa concentración. Calificar de pouco oportuna unha mobilización, eu creo que o señor Agustín Hernández non é ninguén para xulgar a oportunidade ou non a oportunidade dunha mobilización perfectamente lexítima e mesmo chegar a afirmar pouco menos que o que fixeron esas movilizacións foi estropear esa visita ou que foi un exercicio de irresponsabilidade. Eu, desde logo, creo que un alcalde que representa o conxunto dos veciños e das veciñas deberá ser bastante máis respetuoso co exercicio de dereitos básicos. O voceiro do Grupo Socialista Paco Reyes incluso deixaba esta mañá na sala de prensa do Concello unha copia da Constitución española para mostrar o seu desacordo coas palabras do alcalde. O que vou facer vai ser deixar esta copia de facsímil da Constitución aquí en riba para todo o mundo que poda vir posteriormente a esta sala a falar con vostedes, aquí a ten, aquí pode repasar eses artigos da nosa Constitución de liberdade de expresión e de liberdade de reunión para lembrar que o problema non é lelo, entendelo, eso o facemos todos, non hai dúbida nese sentido, o que pasa é que hai que crelo. Así as cousas e ante as declaracións dos representantes da oposición, o alcalde mantívose firme nas súas opinións. Agustín Hernández volveu contestar na mesma liña na que o fixo estes días. Creo que o señor Rubén Cela e o BNG deberían ter reflexionado respecto dos efectos negativos ao respecto da imaxe da nosa cidade, da súa decisión. Eu non discutín que esa decisión sexa conforme a lei, que se poida facer unha manifestación calquera día en calquera punto, lóxicamente respectando a normativa. Neste sentido, o nacionalista Rubén Cela lamentou que o alcalde non lle pedirá explicacións sobre os incidentes que se deron durante a manifestación. Por certo, que Paco Reyes tamén comparecía esta mañá para tratar outro dos asuntos que máis controversia está a crear durante este verán. Trátase dos datos do turismo. Neste sentido, os socialistas van pedir que se convoque o Consello de Administración de Incolsa. O voceiro socialista explicou que se ben aumentou o número de viaxeiros estranxeiros que chegaron a Santiago entre xaneiro e xullo deste ano en comparación co ano pasado en 3.150 visitantes máis, as pernoctacións diminuíron en 3.900. Así, segundo estes datos apuntados por Paco Reyes, a estadía media tería baixado en xullo un 4,9%, consolidándose Santiago como a segunda que máis baixa das urbes histórico-monumentais. Dende o Concello manexan datos máis positivos, xa que, segundo o Instituto Nacional de Estatística, as pernoctacións na cidade subiron considerablemente con respecto a xullo do 2013. A visión optimista do goberno local non concorda coa do Grupo Socialista, que vai pedir xunto co BNG a convocatoria extraordinaria do Consello de Administración de Incolsa.
Paco Reyes tamén fixo na súa comparecencia ante os medios un percorrido por varias zonas de Santiago a través dunhas imaxes e que hai varios puntos, como son o paseo do río Sarela no tramo do Carme de Abaixo, a Rúa das Hortas ou o Parque Infantil de Cornes, que, segundo di o voceiro socialista, están feitos unha selva. E a marxe de todos estes asuntos, esta mañá tamén comparecía ante os medios de comunicación o alcalde para dar conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno. Agustín Hernández anunciou que antes de que remate o ano comezarán as obras na avenida Quiroga Palacios e tamén que se aprobou a mellora do alumeado na zona da Almáciga. A Xunta de Goberno aprobou a contratación das obras de renovación de viais e beirarrúas na avenida Quiroga Palacios. Tras o proceso de licitación, tense previsto que a execución do proxecto comece antes de que remate o ano. Cun orzamento de 650.000 euros, esta intervención quere subsanar todos os problemas dunha rúa que presenta evidentes deficiencias. Esas deficiencias que lle afectan ao estado do pavimento, das beirarrúas, escaseza de pasos de peóns e a ausencia tamén agora mesmo de elementos de protección nas proximidades das escaleiras existentes ao longo do seu trazado. Unha millora ambiental, conservando as árbores que prestan un bo porte, e tamén recolle a plantación de novos exemplares ornamentais a ambos os dous lados da rúa. Hoxe tamén se aprobou o proxecto de mellora de alumeado público na zona da Almáciga. Na actualidade, as rúas desta zona dispoñen de luminarias antigas que van ser substituídas por equipos LED. Este novo alumeado poderá ser xestionado dende o centro de control e suporá un importante aforro na factura anual. Pasando dunha iluminación pública convencional a unha iluminación de alta eficiencia enerxética con dispositivos LED, estimamos que o aforro pode ser importantísimo, como reflicte o feito de que pasamos de 23.530 kilovatios ano a pouco máis de 7.000 kilovatios ano, é dicir, 3 veces menos, co cal o aforro na factura eléctrica é de aproximadamente 2.500-2.400 euros o ano. Ademais destes asuntos, a Xunta de Goberno local aprobou o expediente de contratación e mantemento de ascensores en centros socioculturais, un expediente relativo á climatización no Centro Social Santa Marta e varios traspasos nas casetas da Praza de Abastos. E na segunda semana de setembro, Compostela acollerá o WOS Inc., un evento que encherá a cidade de actividades culturais. Serán 3 días de concertos arroupados por propostas audiovisuais, conferencias, exposicións ou mesas redondas. Os días 12, 13 e 14 de setembro, Compostela acollerá a primeira edición do WOS Inc. Este evento defínese como un proxecto multidisciplinar e urbano que busca difundir novas propostas culturais. Preténdese que a discusión creativa e o encontro entre actores de diversos ámbitos aporten novas propostas e miradas que rompan as barreiras da creación cultural das diferentes disciplinas. E esta visión multidisciplinar, integradora de mistura de actividades, sen dúbida enriquecerá a proposta e será máis atractiva para o público que se achega a Santiago para participar no evento. O prato forte do WOS Inc. é a música cun cartel que inclúe as bandas máis independentes e descoñecidas para o gran público do panorama internacional. Os 3 días de actividades completaránse con outras propostas na vanguarda da creación. Donde, xunto a música, a creación audiovisual, a literatura, as artes escénicas, a fotografía, a gastronomía e o debate terán tamén un lugar importante no evento, co obxectivo de convertir a Santiago nun punto de encontro de forzas creativas, tanto galegas como foráneas. O abono para os 3 días do WOS Inc. xa está á venda nos puntos habituais por un prezo de 35 euros. Nos deportes, Dani Miller foi presentado ante os medios de comunicación como novo xogador do Obradoiro. Trátase dun pivote americano que vivirá en Santiago a súa primeira experiencia fora da casa e como profesional do baloncesto, así que no club están moi pendentes da súa integración. Ten 23 anos e é o maior de 8 irmáns. O pivote estadounidense Daniel Miller, que foi presentado oficialmente esta mañá no Corte Inglés, chega a Santiago para comenzar unha carreira profesional no baloncesto e por primeira vez fora da casa. Tanto o propio técnico, que hoxe volvía a facer de traductor co seu pupilo, como o resto de persoal do club, poñen todo o seu esforzo porque o xogador este arroupado. Yo creo que es con el jugador con el que tenemos que tener más consideración y paciencia. Es su primera experiencia profesional. Es la primera vez que
que sale de su casa, es el auténtico rookie, ¿no? Los otros debutantes pues tienen experiencia en Europa, han jugado otras ligas. Yo creo que en el caso de Dani, ahora estos primeros meses serán de adaptación, de conocer nuestro básquet, de conocer nuestra forma de vida, nuestra cultura, pero lo cierto es que está haciendo un esfuerzo enorme por integrarse. O pívot xa confesou que os adestramentos están a ser duros, pero está disposto a esforzarse. I'm very happy to be here. Está muy contento con el club, con los compañeros, está intentando conocer la ciudad, el equipo, que el coach lo está matando, pero que todo lo demás que está muy bien, muy contento. Así as cousas a meirán de parte do seu tempo libre adicao a descansar. Iso si, Dani Miller atopa todo o apoio dos seus compañeiros tanto dentro como fora da pista. Everybody's awesome. Like I was saying, everybody has included me. Todo el mundo lo está incluyendo, usa esa palabra, including me, o sea, contando con él para todo, ayudándole. Bueno, es como una familia y que son maravillosos. Everybody's great and it's a good family to be a part of. Os seus 2,11 metros de altura xa son unha vantaxe de por sí, pero o pívot aínda ten que ir asimilando o baloncesto da Liga Española. I would say lo que está siendo más duro es el tema del ataque, porque es muy diferente a cómo se juega allá, que es todo correr, jugadores más atléticos que generan desde ahí. Para jugar el básquet que aquí planteamos hace falta mucha IQ, que es una expresión que usan muchos americanos, inteligencia y conocimiento táctico, y bueno, pues que eso le está obligando a estar muy concentrado y le está siendo duro. O corpo técnico do Obradoiro confía plenamente na evolución deste xogador, aínda que nestes primeiros adestramentos estea a sufrir físicamente. A súa actitude delata que está disposto a dalo todo. E o Compostela afronta a súa primeira saída da temporada despois de comezar a Liga cunha vitoria en San Lázaro. Os de Iñaki Alonso visitan a Cultural Leonesa nun partido no que parece que o adestrador non vai facer cambios. Falta a sesión de mañá para que o adestrador da S de Compostela decida a convocatoria final para o partido contra a Cultural Leonesa, pero parece que o técnico ten as cousas claras tras o encontro da pasada fin de semana. Iñaki Alonso está satisfeito co papel do equipo, polo que non se agardan cambios. La lógica dice que no tiene que haber muchos movimientos, ¿vale? La lógica es que si un equipo al que le dimos la confianza de ser el primer 11, ¿no? en San Lázaro, el primer partido de Liga, y bueno, pues yo creo que lo más o menos en distintos factores del juego pues lo hizo bien. Lo lógico es dar continuidad y que haya pocos cambios. E que o adestrador non esconde que lle gustou a actuación do equipo no debut desta temporada. El equipo. Lo que más me gustó fue el equipo en mayúsculas. Yo creo que se mostró como equipo en todos los momentos, y no solo a fases, sino yo diría los 94, 95 minutos que duró el partido. Fue un equipo muy concentrado, fue un equipo muy solidario, fue un equipo que quiso ir a por el contrario, que quiso apretar al contrario, que quiso ganar el partido por más goles, aunque no lo hizo. Aínda así, e a piques de afrontar o segundo partido desta temporada na segunda B, Iñaki Alonso recoñece que teñen que seguir medrando e pulíndose. Yo creo que estamos en pleno desarrollo, estamos en pleno proceso de crecimiento, de conocernos, porque yo creo que todavía tengo que conocer a algunos jugadores. Hoy habéis visto el tema de estrategia, ¿no? Pues ahora mismo queremos saber quiénes son los especialistas, ¿no? Porque hay gente que tenemos y cuando ponemos una falta, pues van 8, ¿no? Como estábamos ahí ejecutando, ¿no? Pues dentro de poco irán 4, ¿no? Entonces yo creo que el equipo tiene que crecer, tiene que mejorar. Do que non quere escoitar falar o técnico branquiazul é das pantasmas do pasado, así que iso de pasar unha temporada sen gañar fora da casa é auga pasada. Iñaki Alonso cree que os xogadores teñen que ter motivación por sí sós. Cuando hablamos de que somos profesionales y hablamos de que somos privilegiados, a ver, el fútbol ya no es lo que era hace 4 años. Aquí la gente, pues nadie vamos sobrados, ¿vale? Entonces, mayor motivación que ir fuera de casa, segunda jornada de Liga, a un campo como el Reino de León contra un histórico, gente joven, porque el equipo, yo no sé, la media del equipo yo creo que al final es joven. Yo creo que poquito tienes que tocar.
O encontro fronte á Cultural Leonesa disputarase o domingo ás 6 da tarde no estadio Reino de León. Momento xa de coñecer as propostas para o seu tempo de lecer que lles traemos, como sempre, na nosa axenda cultural. Parece que teremos unha fin de semana con bo tempo. Velaí teñen as prediccións de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. As altas presións estarán situadas mañá ao norte da Península Ibérica, a vez que chegará aire cálido de latitudes inferiores. Así teremos ceos despexados, inda que con intervalos de nubes e bancos de néboa durante a mañá na metade norte. As temperaturas experimentarán un moderado ascenso e os ventos soprando nordés, moderados no litoral e frouxos no resto. As condicións anticiclónicas tenderán a reforzarse durante esta xornada, polo que o tempo estará en xeral caracterizado polo sol e as altas temperaturas. Así as mínimas non terán cambios ou sufrirán lixeiros ascensos, mentres que as máximas experimentarán un ascenso entre lixeiro e moderado. Os ventos soprando nordés no terzo norte, frouxos en xeral e variables no resto. No luns a situación será moi semellante a dos días anteriores, con influencia anticiclónica sobre a nosa comunidade. Así agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral. As temperaturas continuarán sen cambios ou con lixeiros ascensos na metade oeste e os ventos soprarán no litoral norte do nordés e de dirección variable no resto. Mañá en Santiago amenceremos con nubes e claros, pero os ceos quedarán despexados o resto do día. As temperaturas oscilarán entre os 14 e os 26 graus e os ventos soprarán do nordés con carácter feble. O domingo continuará o bo tempo, chegando ás temperaturas máximas aos 29 graus. Os ceos estarán completamente despexados durante toda a xornada e os ventos soprarán do nordés con carácter feble. Para o luns non se agardan grandes cambios na capital galega, así as temperaturas irán dende os 16 graus de mínima aos 30 de máxima. Os ceos estarán despexados e os ventos soprando nordés con carácter feble. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Con isto rematamos por hoxe o noso espazo informativo. Voltamos, como sempre, o luns para seguirlles dando conta das novas de Santiago. Graciñas por atendernos.